Boa tarde, moitísimas grazas a todos os presentes. Imos proceder á realización deste pleno extraordinario convocado cun único punto da orde do día, que é a aprobación, se procede da participación do Plan Provincial de Cooperación ás obras e aos servicios de competencia municipal, é dicir, o Plan Único de Concellos, que dende a Deputación da Coruña se pon a disposición de todos os municipios unha vez comeza cada ano, para, neste caso, destinar esa partida orzamentaria a gastos de investimentos sociais, non? É dicir, o cuidado de atención ás persoas dependentes, maiores, e para iso cedolle a palabra ao Concelleiro de Servizos Sociais, que explicará a proposta que hoxe traemos a pleno. Muchas gracias, señor alcalde. Se ha convocado este pleno extraordinario con un único punto, algo que agradezco que todos estén aquí presentes, pues a pesar del horario no hicieron nadie uso de la vía telemática por cuestiones de hora. Dicho esto, como saben ustedes, por la documentación que tienen, traemos para aprobar la participación en el POS adicional y en este POS adicional traemos para aprobar un financiamiento concretamente en gastos sociales. En definitiva, gastos para necesidades de vecinos en situaciones de vulnerabilidad. Y aquí reside, entiendo, y desde mi posición de concejal de Servicios Sociales, el valor de la política, hacer la vida más fácil, podríamos decir, la vida más fácil a la ciudadanía, empezando por el más débil. Ese debe ser el principal objetivo de un político. Por desgracia, y lamentablemente en muchas ocasiones, lo que percibe el ciudadano es lo contrario a la vista de lo que vemos día a día por los medios de comunicación y más últimamente. En este punto sometemos a votación dentro de este POS unos 134.000 euros destinados, como tienen ustedes en el expediente, destinados al área social. Desglosando, como saben ustedes, este Gobierno tiene previsto poner en funcionamiento una vivienda de emergencia para personas con carencias habitacionales. En este caso que describo, con esta aprobación financiaremos personal para coordinar esta vivienda. Por si no lo saben, algunos de los que nos están oyendo, esta vivienda en carrera, le vamos a llamar y se llamará Agarita. En este caso, como ven en el expediente, destinaremos para financiar sobre unos 28.000 y pico euros un educador a jornada completa. También destinaremos para gasto en programas de almuerzos solidarios alrededor de unos 21.600 euros que estábamos ya desarrollando. Y, por supuesto, como no podía ser de otra manera, también destinaremos partida al SAF de dependencia, que recordar que eran sobre 300 y pico mil euros. Se prevé aumentar y prevemos aumentar este departamento y también para todos los que nos estén oyendo, horas en dependencia para los que están en lista de espera. Como saben ustedes y pueden ver en el expediente, de este punto declaramos que en la actualidad, a cierre de diciembre del año pasado, hemos finalizado con una lista de espera de 64 personas que tenemos en lista de espera en los grados 3, 2 y 1. Buscamos la cobertura al 100% de los grados 3 y 2, según el programa de atención de recursos de la Xunta, el PAR. Previsto, ¿qué tenemos previsto también para todo esto? Solicitar unas 500 horas anuales más. Esperamos que desde la Consellería nos atiendan en nuestra solicitud. Y dentro de todo eso, quisiera resaltar, y este departamento y este Gobierno quería resaltar, que de manera novedosa, llamémosle así, este concello vamos a sacar una línea, llamémosle, de ayudas individuales para personas con diversidad funcional y dependencia. ¿Y en qué consistiría esto? Pues sería, para que los que nos estén oyendo entiendan, adaptaciones funcionales de los propios hogares de estos vecinos. Eliminación de barreras arquitectónicas del hogar de estos vecinos en situación de vulnerabilidad, porque hoy en día, como saben ustedes, pues a veces hay que entrar con unas silla de ruedas en cuarto de baño, hay que arreglar una ducha, etcétera, etcétera. Hay que adquirir una cama, hay que adquirir una grúa para un desplazamiento de un enfermo. Y también resaltar como una novedad que aquí también destinaremos un capital para prótesis auditivas, es decir, bueno, lo que comúnmente se conoce como audífonos, prótesis dentales, temas dentales, que también hay que incidir sobre estos temas. Estamos hablando, lógicamente, en personas de alta vulnerabilidad, que ahí pues tienen sus costes. Y para finalizar,
También destinaremos equipamiento técnico asistencial alrededor de una partida de 30.000 euros. En esta línea es lo que traemos para aprobación en este pleno. Entiendo, como he dicho anteriormente, para personas con gran vulnerabilidad este gasto social, y espero que de forma unánime sea aprobado por todos los partidos en este pleno. Por mi parte, como concejal, nada más. Muchas gracias. Grazas, señor Mariño. Quenda dos grupos que desexen intervir. Polo Partido Popular, señora San Pedro, ten a palabra. Ben, moitas gracias. Boas tardes a todos os presentes e a quen nos escoite, igual que feliz ano. Temos sobre a mesa, como se decía, a asignación económica que este ano posadicional pon a disposición do Concello para o ámbito social, e que este ano pois ten un reparto diferente en varias líneas de actuación. Normalmente, verdade, que se solía facer íntegramente a pagar pois parte do que é o SAF. A primeira pois é esa posta en marcha da vivenda en tránsito, a Garita, esa vivenda de emerxencia social que foi pois posta en marcha a través de fondos europeos, de fondos EDUSI na anterior legislatura, a través dese MAI Ribeira Atlántica, unha vivenda que xa está pois prácticamente para empezar a funcionar, que próximamente vai a proceder a dotarse de mobiliario, de utensilios básicos para o seu funcionamento, gracias tamén a unha subvención da Consellería de Política Social de 23.500 euros, que foi o importe total solicitado por este Concello. Dende logo que apoiamos esa contratación de persoal cualificado para que durante 9 meses son os que se contrata esta persoa, pois se poida facer un seguimento a un servicio pois tanto administrativo como de asesoramento e, sobre todo, pois de apoio directo ás persoas que precisen deste servizo. Van a ser eses 28.000 euros destinados a que o funcionamento desta casa pois sexa un éxito, dende logo que agardamos que sexa un servicio frutífero. A segunda destas líneas, como se comentaba, pois trátase desa ampliación de axudas destinadas á emerxencia e necesidade social. Fálase na memoria técnica do Departamento de Servicios Sociais que vai enfocada a sufragar un servicio que foi posto en marcha tamén fai xa uns cantos anos polo noso goberno, un servicio como son os almorzos solidarios que non serían posibles, dende logo, sin a xenerosidade, o traballo e a disposición de ICE Renovación e de todo do seu equipo, dos seus voluntarios que lideran pois un servicio diario que dá resposta a unhas 12 personas, que se acompaña de outra iniciativa que se puxo en marcha no ano 2022 co respaldo do Concello, que é ese Café Calor, me parece que se chamaba, Calor Café, e que tamén pois se sirve no local da entidade. Dende logo que esos máis de 21.000 euros que se adican a este programa pois nos parecen axeitados, dende logo parabéns a todos os que o fan posible. Por outro lado, se fala desos 30.000 euros para outras medidas sociais de carácter extraordinario destinadas a sacar pois esas líneas de axuda para gastos imprescindibles para persoas que están pois en situación de vulnerabilidade, como poden ser pois esos audífonos ou gafas, temas que xa se teñen feito en outras ocasións de emerxencia social, pois a través dese fondo de emerxencia social, e, dende logo, pois tamén a algo como que nos parece necesario, como é pois esa eliminación de barreiras arquitectónicas, pois ao mellor na vivenda de xente que ten problemas de mobilidade. Dende logo que mellorar as condicións de vida das persoas é algo imprescindible na política, máis na política municipal. Estaremos de acordo sempre pois coa inversión que se faga en gastos sociales, sobre todo en persoas, porque sabemos que gran parte do orzamento de un municipio pois se adica a este área. Nunca é suficiente nunca son suficientes os cartos que se adican aos servicios sociais. O montante restante da cantidade final pois vai destinado ao SAF, un dos maiores contratos que ten o Concello, dende logo, que leva pois gran parte do orzamento do departamento. Pola nosa parte pois nunca vai haber inconvintes a que se adiquen cartos públicos aos servicios sociais, que se fagan sempre, por suposto, de xeito dilixente, de xeito responsable, e pensando pois sempre nesa mellora das condicións de vida das persoas veciñas e veciños de Ribeira. Dende logo que non queremos deixar pasar unha vez máis, o decía o señor Mariño, que estamos todos aquí a pesar da hora que é, dende logo pois son as formas, non sendo, como se refería el, o pleno ao mediodía, pois quero decir públicamente unha vez máis, non se nos avisa previamente, dende logo, señor alcalde, me gustaría que cando fose así,
se nos avisase, porque, como ben sabe, aquí somos 10 persoas que prácticamente na súa totalidade temos pois compromisos laborais e, dende logo, moitas veces hai que facer malabares e estaría ben pois que se consensuara con nós ese xeito de facer un pleno a 1:30 da tarde, que se ten feito moitas veces, pero, dende logo, abogamos por ese diálogo cando sexan este tipo de situacións. Mais nada e moitas gracias. Grazas. Ben, pois resaltar simplemente un par de cuestións, non, que xa comentaba o Concelleiro de Servizos Sociais, o señor Mariño, que esta axuda que nos brinda a Deputación da Coruña pois é imprescindible para seguir reforzando os servizos públicos que hai neste Concello e, sobre todo, aqueles que teñen que ver coa mellora da atención ás persoas maiores, non? Esa vivenda da Garita vai, dende logo, prestar un servizo esencial para todas as mulleres que van a estar en risco de exclusión ou de emerxencia habitacional grave. Pois vamos a ter unha persoa, unha educadora social, a xornada completa, que vai permitir pois poñer en andamento esa vivenda. Tamén se conseguiron eses fondos da Consellería de máis de 23.000 euros para equipala no seu conxunto, non? Dende logo, Ribeira vai dar un paso adiante importante en canto a materia de cuidados con ese tipo de vivenda, xa que a día de hoxe non tiñamos esa posibilidade e, dende logo, é necesaria, non? A vista está das necesidades que nos chegan aquí ao Concello prácticamente de maneira diaria. O proxecto tamén de almorzos solidarios, pois eu quero agradecer especificamente a entidade ICE Renovación, que colabora tamén co Concello de Ribeira nese tipo de almorzos, porque realmente brindan unha posibilidade para que as persoas que non teñen fogar pois poidan, polo menos, tomar un café quente, sobre todo nos días de máis frío, e que teñen pois unha acollida por parte dos seus voluntarios e voluntarias excepcional, non? Unha última cuestión tamén antes de dar paso xa á votación, pois gustaríame destacar, non, que o Concello de Ribeira por vez primeira pon en marcha esas liñas de subvencións ás familias que necesitan pois adaptar a súa vivenda porque teñen problemas de accesibilidade, persoas maiores sabemos que viven no rural, que teñen pois as vivendas sen adaptar, escaleiras para chegar aos baños ou incluso para poder acceder á vivenda, e con esta liña de subvencións vamos a poder minimizar todos eses obstáculos e van a gañar calidade de vida e, por tanto, vamos a poder facer que esas persoas maiores se manteñan no seu propio fogar durante moitos máis anos. E, ademais desas adaptacións de fogar, pois audífonos, lentes, próteses que son moi caras e que hai persoas que a día de hoxe pois están tendo unha menor calidade de vida porque non poden facerlle fronte a ese tipo de instalacións, non? Dende o Concello, pois evidentemente queremos resolver ou paliar parte deses problemas que teñen a día de hoxe. E por último, pois a concorrencia do Servizo de Axuda no Fogar, que, como ben saben, é un servizo que debería prestar de maneira exclusiva entre dúas administracións, neste caso sería o Estado e máis a Xunta. Dende os concellos pois estamos facendo importantes esforzos porque os nosos maiores estean coidados, estean cun bo servizo na súa casa e, por tanto, pois agradecemos que poidamos dispoñer, non, grazas aos fondos da Deputación da Coruña, dun financiamento maior para poder prestar eses coidados, sobre todo nas persoas que temos en lista da garda, non, como son nos casos dos graus 3, 2 e 1, que temos a 12 de decembro do 24 tiñamos unhas 64 persoas en lista de espera. Por tanto, iso demostra que efectivamente todo o que destinemos é necesario e todo o que poida vir pois seguirá sendo necesario para prestarlle atención debida á veciñanza, non? E, por último, tamén responderlle á señora San Pedro, este pleno foi convocado, como ben saben, mandouse un correo electrónico o día 30 de decembro, e, bueno, evidentemente, sabemos que hai moitos plenos que houbo ao mediodía, tamén saben que teñen a súa disposición os medios telemáticos para poder asistir aos plenos en caso de que, por calquera tipo de impedimento, non poden facelo de maneira presencial, e simplemente, pois, iso, con tal de dicir que a esta hora non se podía, pero, bueno, vexo que fixeron o esforzo de poder estar, agradezollo, pois se tería cambiado, non hai ningún tipo de problema por consensuar a hora, si a outra hora podía ser máis factible.
Así que, bueno, non tendo nada máis que dicir, pasamos xa á votación do único punto, que é a aprobación da participación do Concello de Ribeira no Plan Provincial de Cooperación de Obras e Servizos o POS adicional 2025. Votos a favor? Unanimidade. Moitísimas grazas, pois non habendo máis puntos de orde do día, levantamos a sesión.